5, 6, 7 y... Mira, aquí os deberían acabar cerrados. Esto tenemos que... Sí. Falase moito de como facer Valle Inclán. E a miña posición é poñerme un pouco na pel del, non? De como el enfrentou con valentía a arte, non? Como el utilizou a literatura para atacar o que pensaba que non estaba ben, non? Cando fixo a filla do capitán, publicouna e a obra foi raptada e el foi a cadea. Non podemos agora facer unha montaxe lixeira sobre isto, hai que facer Valle Inclán poñéndose na pel de Valle Inclán, hai que ser consecuentes na posta en escena co texto que tes entre as mans.